O Concello de Boiro levará ao pleno unha proposta para investir máis de 1,2 millóns de euros do remanente municipal en obras de asfaltado, melloras urbanas e novos proxectos no municipio. O Goberno local de Boiro proporá no próximo pleno o uso de máis de 1,2 millóns de euros do remanente municipal para executar diferentes actuacións en todo o termo municipal. Pois vamos a ter o pleno ordinario do Concello do mes de maio e, este Goberno leva unha proposta a pleno do uso de remanente para diversas obras por un valor de 1.227.000 euros. A maior partida destinarase á renovación de pavimentos en varias rúas do núcleo urbano, cun investimento próximo aos 497.000 euros. As obras inclúen o asfaltado da Avenida da Constitución e outros tramos como en Norberto Pijuán ou no Estatuto de Galicia. Concretamente, no núcleo urbano de Boiro, vanse pavimentar varias rúas por un importe de preto de medio millón de euros, e ese proxecto contempla o asfaltado da Avenida da Constitución, toda a arteria principal da Avenida da Constitución, dende a rotonda da Avenida de Compostela ata o que é a rotonda de Espiñeira. Tamén vai contemplada un tramo da rúa Noberto Pijuán ca rúa Vimieiro, tamén vai unha parte, ou a parte final, da rúa Estatuto de Galicia, tamén se vai a pavimentar íntegramente a rúa de Dereitos Humáns e tamén un vial no Boiro da Riba. Tamén se contempla a mellora da recollida de pluviais e do firme na Agra Bella, en Cabo da Cruz, cun orzamento superior aos 118.000 euros. Respecto a Cabo de Cruz, pois vaise mellorar a recollida de pluviais na Agra Bella en Cabo de Cruz por un importe de 118.000 euros e esa actuación vai consistir, no que dicía antes, na mellora da rede de pluviais e tamén a renovación da capa de rodadura asfáltica e tamén se vai a contemplar ca señalización horizontal. Esta é a rúa que vai dende o supermercado Claudio, ca DP, ata a playa de Carregueiros. Outras actuacións previstas son a renovación de vías en Lampón e a Banqueiro, ademais da impermeabilización da praza do Concello e da súa contorna. Hai outros proxectos, como é a impermeabilización da plaza do Concello. Esta actuación vai preto de 233.000 euros e a finalidade desta actuación é impermeabilizar a plaza, e non só a praza principal, sino tamén as terrazas laterais da Casa Consistorial, para evitar as filtracións que se están producindo neste momento, tanto no aparcadoiro municipal como en algúns puntos dos almacéns da Plaza de Abastos e tamén no local anexo á Plaza de Abastos. Entre os proxectos destacados figura tamén a creación dunha aula gastronómica na Praza de Abastos de Boiro, cun investimento de máis de 159.000 euros. O espazo permitirá desenvolver actividades formativas, show cookings e eventos vinculados á gastronomía local. Esta actuación vai ter un importe de preto de 160.000 euros, vai cunha subvención da Xunta de Galicia, da Consellería de Comercio, e vai estar situada na aula multiusos que hai anexo á Praza de Abastos. Consiste nunha aula gastronómica e que vai permitir facer varias funcións como obradoiros para os placeros, unha cociña formativa e incluso eventos gastronómicos. O plan complétase coa instalación dun novo bloque de columbarios no cemiterio municipal, pechando así un conxunto de obras que suporía un lavado de cara no municipio boirense. O Executivo local defenderá agora estas actuacións no pleno municipal, co obxectivo de executar as obras e proxectos ao longo dos próximos meses.